a Academia Sondela e a Escola de Danza Oitos amosarán o seu traballo ao público, o Coliseo Noela acollerá os seus festivais de fin de curso que serán solidarios. O Concello de Noia axuda e colabora coa Academia Sondela e coa Escola de Danza Oitos, dous centros de gran prestixo no municipio para amosar o traballo realizado. Os participantes nas clases de música e de danza despregarán os seus coñecementos actuando no Coliseo Noela. Ese o tempo permite tamén na Praza do Curro poder tamén axudarlle en un momento pois delicado, eh, que hai que decir que son dúas valientes por ter unhas empresas instaladas en Noia, eh, creo que moi recoñecidas. Entón, o que quixamos facer foi, en este mes de xuño, día 18 e o 19, estará a Sondela no Coliseo Noela, e o día 26 estará eh, a Escola de Danza Oitos, co, bueno, con todos os seus rapaces, tamén no Coliseo Noela. Quero agradecerlle especialmente a presencia de Jéssica, eh, bueno, da Asociación Andreas e tamén a Conceira de Servicios Sociales a Marisol, porque ademais eh, pois as dúas eh, empresas o que fan é que todo o que se recaude esos días van adicados tanto á Asociación eh, Andreas como a ASPOC. As dúas responsables dos centros de formación agradeceron a oportunidade e a colaboración ao Concello e fixeron un chamamento á veciñanza. Eh, o que imos representar é eh unha creación propia do conto de Roald Dahl, As bruxas. Non se sabe deso tema, é un conto moi divertido, xuvenil, e trata dunhas bruxas que queren convertir a todos os nenos en ratóns e ao final acaban elas convertidas en ratas. E, bueno, esperamos que veñades, e, que disfrutedes dos, dos atos. Tedes fin de semanas completos, eh? todo seguido. Nos vamos a facer mañan o concerto dos Pequerrechos, pola mañan empezamos cos nenos de último de infantil, despois pola tarde facemos de primaria, e o domingo, se o tempo pode, nos acompaña, podemos facer na calle, senón no coliseo, e xa son os eh, bueno, alunos que xa son adolescentes e, e xa maiores. Así que vos invitamos a que, a que veñades e, bueno, e a disfrutar do, do festival. A Naida Andreas, neno afectado por unha enfermidade rara, agradeceu ao Concello apoio que dá todas as actividades realizadas para seguir investigando a doenza do seu fillo. Eh, a Mónica, porque desde un principio que le Andrea a Andrea ás as clases, acolleu como se si fora un neno calquera. Eh, a ver se non <laughs> empezo a chorar agora. Eh, e dar as gracias a eso, sobre todo como tratas que, que ole. Eh, gracias a todos. Eh, animo vos a que veñades o sábado, eh, que vai a ir Andreas tamén, eh, que idelo pasar moi ben eh, pola tarde para, para as gemelas que tamén temos en Noia. As entradas terán un custo de 3 euros e a recadación irá íntegramente destinada á Asociación Andreas e a Asociación Galega de Teroplastia Osea Progresiva.